meu nome é Santiago Pérez, son o responsable da área de biofarma de IFAS da Terra, que é a empresa que lidera o proxecto Digital Biocop de predicción temperá da actividade anti-COVID sobre biomoléculas presentes en fungos e microalgas mediante a aplicación de técnicas de Machine Learning integrado datos biolóxicos e os datos químicos obtidos. Neste proxecto participamos en colaboración entre IFAS da Terra, AMS Biofarma, CIFGA e Plexus. O proxecto xurde un pouco porque despois da pandemia de COVID-2019 quedou moi patente que existe unha necesidade de novos fármacos que sexan eficaces e que estén disponibles para toda a población. E os produtos naturais son xogan un papel moi importante neste punto. O que pasa é que os seus desarrollos son bastante longos. Entón, para aceleraros, debemos aplicar este tipo de técnicas, estrategias, tecnoloxías que permitan unha exploración máis rápida do seu potencial, sobre todo neste caso, en anti-COVID-19. Os fungos e as microalgas destacan pola súa gran complexidade biosintética, que orixina unha enorme diversidade de metabolitos secundarios con potencial aplicación na industria farmacéutica. Estas fontes todavía non foron exploradas exhaustivamente en relación coa enfermidade do COVID-19. Polo tanto, no marco do proxecto estamos generando unha serie de novos extractos fraccionados de fungos e microalgas que permiten o desenrolo específico dun software de predicción de actividade anti-COVID-19. Mediante algoritmos será posible predecir a actividade anti-COVID-19 destes principios activos naturais que poderán formar parte de futuros tratamentos para esta patoloxía do COVID-19 en concreto. Para isto partiremos dunha colección, dunha microteca existente de 150 fungos con un demostrado potencial medicinal e de máis de 15 especies de microalgas por parte de CIFGA. Desarrollaránse unha serie de fraccións que serán sometidas tanto de maneira aislada como de maneira combinada a estudios de bioactividade anti-COVID-19 e caracterización nos laboratorios. Os datos resultantes integraremoslos mediante un software específico permitindo a validación dos algoritmos para identificación temperá de fraccións activas para o COVID. Un pouco para maximizar as opcións de éxito incluiremos unha especie de un fungo que xa é coñecido a súa actividade anti-COVID-19, pero non se coñecen os compostos responsables de dita actividade. Polo tanto, a integración dos datos químicos e biolóxicos que vamos obtendo poden permitir obter unha predicción temperá da actividade dos compostos presentes nas fraccións derivadas dos fungos e as microalgas. Isto vai a contribuir moito a acelerar os procesos e a facer unha relación máis eficaz entre as fraccións e o potencial destas fraccións e a presencia dos novos compostos activos frente ao COVID-19.